Non a ver, caballero. É que con tanta puta luz de Nadal non se durme un carallo. Engádelle as obras que non terminan nin pa Dios. Comezou unha antes de rematala, comeza outra. Sí. E antes de rematala aparece unha grúa, despois os bloquetes, o suelo. A ver, non sigas co tema. E que hostias nos deu a cambio? O dinoseto. O que? O dinoseto. Sí, eso é verdade. E as turborotondas? Ai, sí, a turborotondas. No claro, a verdade é que o turbo nótase. Vale, recoñezo que a turborotonda e o dinoseto son vos. Eso é cousa de E caballero. puxo bancos. Sí, claro que puxo bancos, non hai que mencionar que puxo bancos, non si? A parte do dinoseto, a turborotonda e os bancos... O da BMX. E bailou o Fortnite. É o pique con John Beef. Sí, de acordo. O dinosetiño? Sí, é verdade. Vale, eso sí que íamos botar de menos se marcha Abel. O ascensor de Camelias. Ah, podese subir sen reventar os cadrís? A verdade é que fixo máis por Vigo que a Citroën, que xo xa é dicir. Vale, está ben, pero aparte do dinoseto, do encendido, os bancos, os memes, o Fortnite, o dinosetiño, as turborotondas e Young Beef, que fixo Abel Caballero por nós. Tros aspas do Sevilla. Iago Aspas, que che den polo cu. No quiero nada de ti, no quiero nada de ti, ni lo rosario de tu